O acontecido coa P9 é todo un exemplo do seu desprezo polo autogoverno. Agora, coa legislatura estatal acabada, para se lavar a cara, vostedes votan a favor da transferencia. Pero a realidade é que durante 7 anos non fixeron nada. E hai só 4 meses votaron en contra da transferencia a Madrid, tamén os diputados galegos e galegas do Partido Popular. Mire, fixeron-no tamén coas preferentes. O mesmo día que votaban en Galiza a favor de que non se lles aplicase unha quita, o mesmo día votaron en contra en Madrid. Señor Feijó, en moitos debates nesta Cámara, vostede gustou de lembrar os meus tempos de diputado no Congreso. Pois durante ese período vivín situacións como esta, situación como esta outra que llevou a describir. Goberno Zapatero, proposta do BNG para defender o noso sector naval. O PSOE votou na en contra, vostedes que estaban na oposición votaron a favor. Goberno Rajoy, a mesma proposta do BNG con pontos e comas. Pregúntelle ao señor Celso Delgado. O PSOE, agora na oposición, votou a favor. Vostedes, agora no goberno, votaron en contra. Mire, ese é o xogo dos partidos estatais con Galiza. Decir unha cousa en Galiza e facer outra cousa en Madrid. Ese é o xogo. Pero vou darlle a oportunidade, de todas maneiras, vou darlle a oportunidade de demostrar que non xoga vostede as apariencias. E de paso se quere de demostrar tamén que ten moito peso en Madrid. Comprométase. Comprométase aquí e agora a que o Partido Popular vai incluir a transferencia da P9 no programa das eleccións xerais. Comprométase, señor Feijóo.